Letras Galegas está dedicado a María Victoria Moreno. Agardamos que pasedes unha xornada agradable. Faremos a presentación 6 compañeiras de sexto. Confirmamos as ideas estar moi atentos e cuidado ao vosso comportamento durante todas as actuacións. Somente lembrade cada vez que sone a canción A Horta de Galmina, Robiño, en fin, Marta, que é a coordinadora da biblioteca, fará entrega dun agasallo. Antes de comenzar, presentamos as miñas compañeiras. Eu son Lucía e aquí temos a Miriam, Paula, Natalia, Irene e Emma.